Inés Aldrei e Xuliana Fernández son cirurxiás no show Este 8M están de garda. Hai algo máis de 2 décadas, o 80% dos seus homólogos eran homes. Hoxe, elas, as adxuntas, tamén as residentes, son maioría. Ambas as dúas coinciden. Os seus compañeiros médicos tratanas como iguais e son algúns doentes os que ás veces se resisten. E cando vai vir o médico? Que entendan que a responsabilidade nosa é non do compañeiro, que moitas veces pode incluso ser o residente, pero como é un home, pois a veces dirixense a él como se fora o responsable do caso. Pero eu creo que pouquiño a pouco iso xa vai cambiando. Mónica Chaves é a xefa de Protección Civil de Moaña como voluntaria, porque ela é artesá. Como lle sucedía ás doutoras, ela atopa máis resistencia á súa autoridade nos eventos da xente da rúa que nos seus compañeiros que asumen que ela ten o mando. Hai moitas cousas que arreglar aínda, pero máis importante que o día de hoxe, máis que celebración, ten que ser agradecemento a todas esas señoras que quedaron alá atrás, aboas, bisaboas, etcétera, que son as que foron loitando por darnos hoxe un sitio e a voz.